Pois estamos no lugar do Rial, na parroquia de Meire, no concello de Allariz, na explotación a facenda do Rial, donde criamos vaca cachena en extensivo desde fai uns 10 anos. Esta é unha zona que estaba completamente abandonada, non quedaba ninguna explotación de gando na zona, e por circunstancias da vida, pois aterrizamos aquí. Vimos a posibilidade de montar a gandeiría, porque víamos que había zonas de pasto aproveitables, e, bueno, decidimos que, como a calidade do pasto non era moi grande, polo abandono propio que falamos, pois apostar pola cachena, que é unha raza rústica, autóctona, que non é moi exixente en pastos de altísima calidade, sino que subsiste ben co que encontra, digamos, e ao mesmo tempo permiten rexenerar o territorio co seu propio traballo, non? A súa presencia no medio e o manexo que se fai permite que, pois, ir mellorando os pastos pouco a pouco e desta maneira producir alimentos, que era o que nos pretendíamos, non? Aproveitando os recursos que había nesta contorna, que víamos que non estaban sendo utilizados. Nós o que facemos é producir carne e a hora de comercializar facemos nós directamente a venda da carne ao consumidor final. No que é o manexo do pasto, intentamos utilizar técnicas regenerativas que consisten en utilizar o pastor eléctrico para acoutalas en zonas pequenas e meter moitos animais en pouco espacio durante pouco tempo. Desta maneira fan un aproveitamento moi bo do pasto, pouco selectivo, é dicir, que comen todo o que hai, e ao estar pouco tempo no sitio permite unha regeneración máis rápida do pasto, que a partir do terceiro día é interesante que elas non continuen pacendo por cuestións para que se rexenere, e ese é un pouco o manexo que facemos para intentar mellorar o territorio e ao mesmo tempo para que elas estén mellor alimentadas, sempre estén consumindo pasto fresco. Despois, no que é o sacrificio dos animais, sempre vamos a idades de 18 meses cara adiante, porque, bueno, a raza é cativa, e nós tamén fixemos unha aposta por non cebar, por non dar cereais, nin piensos. Entón, desta maneira, nas épocas nas que hai máis pasto, e cando sacrificamos, e, bueno, temos canais aceptáveis a uns custes moi baixos, porque non utilizamos piensos nin tal. Tamén o que facemos tamén, que é tamén interesante, que se vende bastante recría, porque é unha raza que está demandada, e tamén é un recurso bo para a explotación, e fundamentalmente é o que facemos aquí.